Ravioli de Toño Hernández. Ravioli amasando ondas, era feliz, feliz. A xente non sabía máis que pedir e pedir. Facer as primeiras a ravioli non lle pesa. Fainas luminosas para un mar turquesa. Ao señor ravioli dimos de cantar. Ondas de lunares, ondas de lunares, ondas de amoros, os encargo y demais amor. Cansou do traballo, deixou de amasar, que triste demais, mas quedou no somar. Ao señor ravioli,